Boa tarde, xa moi tarde. Para além de ser a derradeira, non vou dicir nada novidoso, fundamentalmente por dúas razóns. Primeiro, a mí me toca falar das alternativas do BNG para esta Unión Europea actual e, por un lado, non vou dicir nada novidoso porque ao longo da mañán escoitamos aquí, directo ou indirectamente, cais son, polos distintos ponentes, cais son, as alternativas do BNG e, por outra banda, porque o Bloque Nacionalista Galego, sobre todo nas súas últimas dúas asambleas, ten explicitado moi moito cal é o modelo de Unión Europea que queremos, o que modelo de Europa aspira e, evidentemente, cales son as nosas propostas. Realmente, dende a nosa Constitución como organización política no ano 1982, fomos, dende os nosos principios programáticos fundamentais, pasando polas teses das distintas asambleas nacionais, e mesmo con documentos, moitos documentos elaborados por mor da entrada do Estado Español na Comunidade Económica Europea no 86, ou por mor da aprobación, efectivamente, do Tratado de Maastricht no 93, ou do Tratado de Ámsterdam, de Lisboa, etc., e moito máis recentemente por mor do proceso da implantación no euro no ano 2002 ou por mor do Tratado Constitucional Europeo no ano 2005. Fomos, como digo, moi críticos e críticas respecto do proceso de integración e construción dunha Unión Europea que nega as nacións sin Estado e oponse á Europa dos povos que nós sempre reclamamos e defendemos. Hoxe, 28 anos despois daquela integración na CEE, e despois de que o tempo lle dera razón aos nosos posicionamentos, mantidos tantas veces contra vento e maré, mantidos en contextos, como dixo Guillerme Vázquez ao principio, de auténtico europapanatismo, nos que fomos tachados, efectivamente, de exaxerados e visionarios, e despois do estoupido da crise económico-financiera do ano 2007-2008, coas súas gravísimas as consecuencias para o noso país, seguimos a falar, máis aínda estando como estamos tan perto dun novo proceso de eleccións europeas, de estar presentes en todos os ámbitos onde se toman decisións que afectan á nosa economía e á nosa poboación. Non obstante, temos moi ben definido, máis unha vez, nas nosas tesis da 13ª e 14ª Asambleas Nacionais, como estar, que defender e con todas as limitacións existentes, como exercer tamén a nosa oposición ao modelo imposto, expoñendo e sostendo as nosas alternativas para resolver os diversos problemas, sempre dende o punto de vista dos intereses da nosa nación. E, dende logo, o acerto, xa se dixo por parte de outros ponentes, o acerto dos nosos posicionamentos ao longo do tempo debe servirnos fundamentalmente para unha cuestión, que é confiar en nós mesmos no traballo que levamos feito e nas nosas propostas. O actual modelo de Unión Europea é antidemocrático, antisocial e alleo aos intereses dos cidadáns e cidadás e dos povos sen Estado. O BNG propón claramente unha refundación de Europa cuxa columna vertebral ten que ser a soberanía dos povos e o dereito de autodeterminación. A Unión Europea actual está concebida sobre a base da negación e da exclusión, non como un conxunto ou unha suma de entidades nacionais. Por iso, o recoñecemento ao dereito de autodeterminación nacional para todas as nacións sin Estado e a dotación de mecanismos e garantías de participación política para os mesmos constituirían a pedra angular dunha nova arquitectura europea. Unha parte significativa dos Estados da Unión Europea están estruturados constitucionalmente de xeito federal, autonómico ou de especial descentralización, incluindo territorios con competencias legislativas en maior ou menor grado de capacidade competencial. Os Länder alemán, os Estados Federados Austríacos, os países do Reino Unido, as Illas Autónomas de Portugal, determinadas rexións de Italia e as nacionalidades e rexións ás que fai referenza a Constitución do Estado Español, por exemplo.
Algúns destes territorios, como Galiza, por tradición histórica e por carácter obxectivo, son nacións e aspiran a expresárense políticamente como tais en todos os ámbitos, tamén na Unión Europea, a comenzar, e isto hai moito, moito que o reclamamos, por ser circunscripción electoral e ter presenza directa en todas as institucións da Unión Europea e participación na elaboración das políticas vinculantes, que nos afecten. Pero nestas xustas reivindicacións atopámonos, e antes ese fixo referenza, creo que foi Xavier Bence, o portavoz nacional, quen o dixo, nestas xustas reivindicacións atopámonos de frente cun verdadeiro muro de formigón armado. Un goberno español que non só ignora, senón que actúa con todas as súas armas para que os distintos povos do Estado non podan levar a cabo as súas aspiracións lexítimas de participar nas decisións que lles afectan, negando na Unión Europea o que está recoñecido nas constitucións e nos estatutos propios. En este sentido, no arduo labor a prol da soberanía, a liña de actuación prioritaria, tal e como temos definido nas nosas teses, é encaminhar todos os nosos esforzos a lograr que o povo galego se conciencie da necesidade de ter dereito a decidir sobre sí para ter futuro. A partir de aquí, a partir desta columna vertebral, a Europa que quere o BNG ten, ademais, outras características: plenamente democrática, respetuosa ca pluralidade económica, cultural e lingüística, baseada na igualdade e na paz, no dereito ao traballo digno e na defensa do medio natural. Unha Europa democrática porque a actual Unión Europea non o é. Xa se deron aquí moitísimas explicacións a este respeito. O BNG considera como un elemento de democratización da Unión Europea o feito de que o Parlamento Europeo teña poder legislativo pleno, que non o ten. O Consello, que é o órgano onde están os representantes dos Estados, ten na actualidade plena hexemonía na institución. O Parlamento e a Comisión, que é o Executivo Comunitario, están subordinados ao Consello, que detenta o poder executivo e o esencial do poder legislativo da Unión. Isto non é nin democrático nin participativo, e na práctica fai casi imposible o control e a garantía de desenvolvemento dos dereitos políticos, económicos e sociais. As nacións sin Estado, como Galiza, intégranse, tamén se dixo, acaba ainda de nomealo Héctor, intégranse no Comité das Rexións, que non é máis que un mero órgano consultivo do que, a súa vez, dependen infinidade de entes administrativos sin ningún tipo de poder de decisión. Nada a ver coa nosa alternativa, que é tamén moi clariña: unha Cámara das Nacións con dereito a veto. Neste apartado fundamental da democratización, non podo deixar de citar ao BCE, ao Banco Central Europeo. Institución sin ningún tipo de control democrático e en favor do cal os Estados integrados na Unión Europea perderon a soberanía nas políticas monetarias e de cambio, nada máis ni nada menos. E por último, pero non menos importante, e Alba Nogueira facía e Carlos Aymerich facían referencia, o Tribunal de Xustiza da Unión Europea, onde Galiza nin siquiera ten dereito a presentar recursos directamente. Non garante este tribunal, como antes se exemplificou, non garante a separación de poderes e funciona como un elemento para que a posta en marcha das medidas exclusivamente monetaristas e economicistas teñan os menos obstáculos posibles. As linguas oficiais das nacións sin Estado deben ser recoñecidas pola Unión como elementos esenciais da pluralidade cultural europea, dotándoas dos mesmos dereitos legislativos que teñen as linguas dos Estados. Isto, na actualidade, nesta Unión Europea, non é así. O galego non está recoñecido como lingua oficial da Unión Europea, o que amosa, alén dun claro carácter antidemocrático do que xa falamos, negador da pluralidade e diversidade existente en Europa, amosa, ademais, un deseño fortemente uniformizador e favorecedor non só desa globalización económica prioritaria para a Unión Europea, sino tamén dunha uniformización
cultural e lingüística. É esa globalización, esa construcción da Unión Europea arredor dun núcleo integrado por un mercado único e unha moeda única, a que non respetou nunca, nin respeta, tampouco a pluralidade económica dos territorios que a integran. O Banco Central Europeo impón un tipo de xuro único do diñeiro en economías absolutamente diversas. As medidas políticas e económicas van xusto na dirección contraria de rematar coa marxinación daquelas zonas máis desfavorecidas. No noso país sabemos moito disto e tamén da inestimável colaboración dos distintos gobernos do Estado para que prácticamente desapareceran da Galiza os seus sectores produtivos básicos, os seus sectores estratégicos e con eles tamén, como se indicou, miles e miles de postos de traballo en favor, eso sí, que quede claro, en favor doutros estados e doutros territorios máis ricos ou que teñen moito máis poder dentro da Unión Europea que o que ten o Estado español e, dende logo, moito máis poder do que ten Galiza, que é ningún. Neste sentido, abogamos pola xestión directa por Galiza de todos os fondos que lle correspondan, a comezar, como se dixo, polos fondos estruturais e os destinados ás políticas agraria e pesqueira, e a seguir, que non menos importantes, polos adicados á investigación e á innovación. Máis que nunca, nunha Unión Europea onde as grandes transnacionais impoñen os seus criterios co obxectivo do beneficio máximo, o Bloque Nacionalista Galego fai defensa teimuda do dereito ao traballo digno e de calidade. A unión que construíron ao longo do tempo os gobernos europeos dilixentes axentes do capital financiero transnacional é, nin máis nin menos, que a negación dunha división internacional do traballo xusta e que parta das distintas realidades e necesidades económicas dos diferentes povos europeos. A creación de emprego, a reducción do tempo de traballo, a protección social ou o mantemento do poder adquisitivo dos salarios son hoxe verdadeiras ficcións nunha Unión Europea que ten como único obxectivo ampliar os mercados, eliminar todo tipo de obstáculos ao libre comercio e suprimir todo atisbo de regulación e intervención dos Estados nas súas propias economías. Todo o contrario, estes últimos anos, sobre todo, significaron a merma ou desaparición de moitas das principais conquistas dos traballadores e traballadoras sobre quenes recaen precisamente con toda contundencia as medidas que supostamente se toman para sair da crise. O emprego, os salarios, as pensións, os servizos públicos foron os grandes perxudicados, o que se traduce directamente nun deterioro insoportável das condicións de vida da cidadanía. O raquítico orzamento da Unión Europea arredor do 1% do produto interior bruto dos estados integrados, dos estados integrantes, perdón, e o descontrol sobre as grandes fortunas e os capitais especulativos son, entre outras, as razóns que impiden que a Unión Europea poda poñer en marcha verdadeiras políticas redistributivas orientadas a unha converxencia real, tanto no referido á cohesión social como ao equilibrio territorial. Outra das propostas do BNG para unha nova Unión Europea é o tratamento pacífico das relacións entre os povos e os estados, o respecto ás decisións democráticas de cada nación do mundo, no seu desenvolvemento económico e social, e, desde logo, a solidariedade e colaboración cos países máis pobres. É dicir, unha Unión Europea diametralmente oposta ao que temos na actualidade, integrada na OTAN, que non rexeita as armas e a guerra como instrumentos de agresión contra a soberanía e os dereitos e liberdades de outros povos, que fai seguidismo cego das misións imperialistas dos Estados Unidos e que, dende logo e por todo o que levamos dito, nos ten a erradicación da pobreza como a súa prioridade. A nosa alternativa actual Unión Europea, vou rematando,
conta tamén, dende logo, con propostas dirixidas a combatir todo tipo de discriminación, de promoción da igualdade entre homes e mulleres e de defensa activa das liberdades sexuais. Sin esquecer, dende logo, que a política migratoria da nova Unión Europea debe estar baseada no respeto pleno dos dereitos humanos e sociais dos inmigrantes. Por último, o Bloque Nacionalista Galego non entende unha Unión Europea que non se implique nun desenvolvemento mundial sostíbel en termos ambientais, que non respete os acordos internacionais sobre o cambio climático e a contaminación, que fomente as enerxías renovábeis e que preserve os bens naturais e a agricultura ecolóxica. Como vedes, xa remato efectivamente, a Europa a que nos aspiramos, a Europa a que aspira o Bloque Nacionalista Galego, dista moito da Europa dos mercaderes, como tradicionalmente lle temos chamado a Comunidade Económica Europea. Pola contra, a nosa proposta é por unha Europa dos povos e dos cidadáns e das cidadás, a que non será doado chegar, pero que en todo caso nos temos a obriga de traballar para alcanzala. O seguinte chanzo está aí a dous pasos, son as vindeiras eleccións europeas. O sea que con todo o que se dixo esta mañá e tamén con estas alternativas, comecemos xa a traballar. Moitísimo ánimo a todos e moitas grazas.